E con exposición seguimos, pero agora cunha que pretende reflexionar sobre o efecto que teñen as grandes superficies comerciais no pequeno comercio. Titúlase Pechado, pero está aberta a todo o mundo que queira profundizar neste debate. É deseñador e ten a fotografía como se fose un hobby, pero tamén deitou desta técnica para lle dar voz á impotencia que sente vendo as tendas da zona bella da Coruña que foron pechando dun tempo a esta parte. Acompañámolo dando un bordo pola zona e o certo é que hai dúcias de pequenos comercios pechados nas rúas dunha parte da cidade que é especialmente bonita. O título da exposición é Pechado e Iván cree que moita da culpa de que pechen estas tendas o pequeno comercio débese á apertura de centros comerciais, pero con todo, Iván, non crees que un pouco isto pasaría con independencia de que haxa tantos centros comerciais agora? Hombre, con independencia non, porque evidentemente o número de clientes que teñen os centros comerciais e o pequeno comercio son os habitantes da cidade, área metropolitana, e se hai menos megacentros comerciais, o consumidor teria que ir máis a estos centros comerciais, perdón, o pequeno comercio. Eu penso máis que é un problema de adaptación da cidadanía. Cal crees que sería a solución? Por onde ven? Porque o dos centros comerciais é algo que é imparable, non? Sí, a solución é moi complicada. Eu sempre, cando me preguntan esa pregunta, a resposta que lle digo que é o propio consumidor o que ten que decidir. Que ten que decidir si prefire darlle dinero a grandes empresas que non xeneran beneficios na cidade ou dárselo a pequenos empresarios da cidade que sí repercute logo na economía da cidade. Eu creo que é sobre todo un problema de concienciación cidadá. Iván ten 33 anos e esta é a súa primeira exposición despois de 5 anos metido no mundo da fotografía. Que che dá a fotografía? Que me dá? Captar o mundo de outra forma. Trato con as miñas fotos de captar o mundo como o quero ver. Neste caso é moi catastrófico nesta exposición, pero por exemplo en outro tipo de fotografía, por exemplo fotografía animal, me gusta moito a macrofotografía, capto os pequenos detalles de animais e cousas así. Eu la planteo como un modo de ver o mundo distinto á realidade. Para este traballo empregou o branco e o negro para retransmitir a melancolía que lle dá o peche dos comercios. A exposición formana 50 fotografías. Esperabas que de algún xeito crease tanta expectación esta exposición que estás a facer? Supoñía que iba a ser polémica, sacando a plante 6, porque ademais é unha tenes a doble vertiente de tratar de ser polémica a vez. Sí, en principio sí, non suponía que tanta, pero sí que iba a ter algo de repercusión, sí. A intención de Iván agora é a de levar esta exposición cara aos barrios da Coruña e tamén organizar un acto reivindicativo no que o pequeno comercio será de novo o protagonista.